chamome José Espósito, en la que me coñecen por Expo. Estou no grupo Micromachiños, que somos os impulsores desta iniciativa do curso de traballo corporal para homes. Bueno, acabamos de salir do que é a primeira mañan do curso e basicamente o que estivemos traballando foron cuestiones de respiración, estiramentos e conciencia corporal. O motivo de facer este traballo cos homes, pois bueno, quizáis por cultura patriarcal e educación no patriarcado, pois estamos menos acostumbrados a traballar con sentimientos, coas emociones, coas sensaciones do noso propio corpo. Estamos bastante desapegados do que pode ser a ética dos cuidados. Entón, bueno, se queremos novos homes do século, en este século XXI, pois a nosa reflexión en que tenemos que empezar a cambiar desde nós e a poñer esa ética dos cuidados no centro, e o primeiro é aprendernos a cuidarnos nós para logo mellorar as relacións cas demais. ¿No? Pensamos en Matadoiro principalmente, foi algo que nas reunións buscábamos un local que tivera unhas instalacións adecuadas para o curso, que foran, pues, como por exemplo o tema de chan de madeira, que tivera calefacción, e logo, pues, como era unha iniciativa nova que acababa de salir por parte do Concello, un centro autoxestionario, pois iba tamén un pouco dentro do que tamén é a nosa realidade como grupo de Micromachiños, ¿no? Porque somos xente autoorganizada, non temos ningún tipo de estrutura legal e, bueno, pois estamos moi de acordo con que con todos aqueles espacios que se abran para a xente e que a xente os xestione, o sea que digamos que todo cuadraba perfectamente, ¿no? E a nosa idea, polo falado coa Concellería de Cultura e nos entendemos que vai ser así, pues vamos a continuar a nosa idea. Presentamos tres propostas piloto. Esta é a primeira. A segunda vai a ser de sexualidade, que vamos a traballar con unha sexóloga que ven de Barcelona, pero que é da Coruña. E logo queremos facer un xa máis intensivo que probablemente dure un mes, que con Tareixa Ledo, que traballa a terapia do reencontro, que é unha terapia, digamos, que promoveu unha feminista que se chama Fina Sanz, de Valencia. E bueno, esos son os tres proxectos piloto e a nosa idea é que esta relación pois vaya máis adiante e seguir traballando cos homes, que nos parece que fai moita falta, non? Porque é certo que as nosas compañeiras levan xa un traballo detrás, digamos, pues por motivaciones obvias, pero non sempre os homes pues, facemos esa viaxe que implica pérdida de privilexios, pero que tamén implica novas aprendizaxes e novas formas de ser que tamén nos enriquecen.